noche de Belén brilla una estrella especial. La parroquia de Carballo se prepara para cantar. Desde esta capela, oratorio do Belén que instalamos na nosa iglesia parroquial, desexa a todos os amigos carballeses un bo Nadal e un ano 2025 cheo da bendición do Señor. Un ano xubilar para toda a igrexa, celebrando os 2025 anos do nacemento do Señor. E por iso vos invito a todos a abrir as portas do voso corazón para acoller a Xesús e para ter neste ano un encontro vivo e persoal con El, que é o Salvador, que é a porta da salvación. En Carballo encontrarán corazones con fervor. Venid todos a cantar con alegría y hermandad. Celebramos juntos hoy el nacimiento del Señor. E tamén vos invito a abrir as portas da vosa familia para acoller a Xesús e poñer o Belén. Por iso, desde esta exposición que no Museo de Bergantiños temos que, por terceiro ano consecutivo, a amiga Teresa Lafragua nos mostra, pedimos a paz para todo o mundo, que o que anunciaron os anxos en Belén, esa paz chegue a todos os povos da terra, aquí representados nestos Beléns. Nuestra parroquia unida, feliz Navidad tendrá. Venid todos a cantar con alegría y hermandad. Celebramos juntos hoy el nacimiento del Señor. Tamén estamos de xubileo na nosa parroquia, xa que, Dios mediante, o 24 de xuño do ano que ven, cúmplense 50 anos da bendición deste templo parroquial. Por iso, dou gracias ao Señor e a cantos, coa súa ilusión e xenerosidade, fixeron posible a construción deste templo e da Igrexa de Pedras Vivas ao longo destes 50 anos. Que o Señor a todos vos bendiga e recompense. No nome propio do Consello Parroquial de Cáritas, agradezo a todos a colaboración para levar a cabo a obra desta parroquia. Feliz Nadal, bo ano xubilar para todos. Que o Señor vos bendiga.